Bueno, pues o próximo domingo dia 25 o BNG está de cumpleaños. Son 40 anos de percorrido político que comeza, pues comezou anos antes, eh, ata pola ano 1960, e que dende as eleccións de outubro de 1981, meses antes de ese 1982, sempre con representación nas institucións. Este aniversario coincide cunha profunda crise económica, social e política. Ana Pontón, voceira nacional do BNG, que tal meus días? Muy bo día. vida, como sempre a estes estudios. Onte, na presentación do de libro deses 40 anos do BNG, decía que o BNG foi unha eh, formación que transformou a vida política. Esa transformación significa ser menos ideolóxico e máis pragmático. No, creo que significa aportar en positivo para este país e o que é evidente é que o BNG foi unha forza política positiva para os galegos e as galegas que participamos de impulsar transformacións e cambios sociais creo que temos pois, un exemplo moi claro na nosa política municipal entre referentes como poden ser Pontevedra eh, que é pois, unha referencia a nivel internacional de novo modelo de cidades e por o tanto eh, que poñemos Galiza no mundo que sempre estivemos na defensa de todas as causas xustas e que precisamente esta crise o BNG, que son os 40 anos, pois longe de ter esa crise dos 40 que a veces din que temos as persoas, o que nos collen no mellor momento político da nosa historia con organización forte, unida a que os galegos e as galegas situaron como alternativa frente ao Partido Popular nas pasadas eleccións e cun reto moi importante que é que cando se convoquen eleccións en Galiza Seamos capaces de producir un cambio político para que este país teña por primeira vez unha presidenta coas mans libres para defender os galegos e as galegas. Pero tamén non aquí, non agora, dando solucións concretas aos problemas que teñen as persoas deste país. Pois pues vamos a ver entón as alternativas que ten o con esas solucións. Estamos agora no debate dos impostos, dos cheques. Eh, parece que é o que enda máis o Venega, por exemplo, neste, neste asunto de, de impostos autonómicos, de impostos recentralizados, armonizados, cal é o papel, por exemplo, que ten que ter unha autonomía con relación aos impostos para que non haxa ese dumping fiscal entre autonomías? Bueno, eu creo que aquí hai eh, unha cousa que, que está moi clara. Non? Por un lado, temos a dereita eh que está facendo unha política que é contraria aos intereses da maioría social. Porque o que está facendo o Partido Popular é rebaixar os impostos os máis ricos para logo ter menos recursos para a sanidade, que está rompendo totalmente a solidaridade que debe de ter un sistema que sexa xusto, que sexa redistributivo da riqueza. E nese sentido, o que fai eh, Madrid, o que fai Andalucía, é moi parecido ao que fixo xa durante estes 13 anos o goberno do Partido Popular, onde leva 13 anos facéndolle agasallos fiscais a rendas máis altas mentre se está recortando nos servizos públicos. E temos un exemplo moi claro. No ano pasado, a Xunta de Galiza anunciaba rebaixas fiscais, pero é que eran moi diferentes as rebaixas fiscais. Se si tú cobras menos de 12.000 euros ao ano, a rebaixa que che fan son 20 euros, e que non che dan nin para tomar o café un mes pero as persoas con rentas superiores aos 60.000 euros a rebaixa fiscal era de 500 euros e o grave é que o que estamos é quitando recursos do sistema público para poder financiar a sanidade, a educación, para loitar contra o cambio climático, para poñer en marcha unha mellora do sistema educativo e na práctica que engaña é os de sempre. E eu digo moitas veces, dime para quen gobernas, dime a quen lleváis os impostos e direitxe para quen gobernas. Pero, por exemplo, o BNK que entende por autonomía fiscal, hai que defender esa autonomía fiscal autonómica. Bueno, nos defendemos que Galiza ten que ter maior capacidade para recadar os seus impostos. E hai outro debate que é moi importante para nós, porque realmente estamos nun sistema moi centralizado nos, nos, nos ingresos, no? o Estado recauda a maioría dos impostos que nos estamos pagando e logo fai unha redistribución coa que nos non estamos de acordo. Porque se si as políticas sociais que son as de maior gasto están transferidas ás comunidades autónomas, é lógico que o Estado non se quede con máis da metade dos recursos. Porque ao final o Estado o que ten son grandes infraestructuras o exército que a Casa Real non creemos que esas teñan que ser as prioridades. De feito, desde o Benegao que defendemos eh, capacidade fiscal plena para Galiza, que recademos os nosos impostos e que os distribuamos conforme as necesidades que ten o noso país. Evidentemente, para facer unha fiscalidade xusta, para facer unha fiscalidade na que non se este producindo o que se está producindo neste momento. Porque eh, non deixa de ser curioso non, que o Partido Popular, cando estamos vendo a gran estafa que nos están facendo as eléctricas, as petroleiras ou a banca que se están forrando nesta crise se posicione en contra de subir esos impostos. Non é desde o Benegao que creemos que hai que gravar a banca, as eléctricas, as grandes transnacionais porque están facendo negocio no medio desta crise e debemos de utilizar esos recursos para axudar as persoas que peor o están pasando e ter capacidade desde o ámbito público para poñer en marcha cambios que en este momento se necesitan transformacións económicas e sociais. Pero como evitamos que despois de que os estados, os gobernos centrais, pois pues, impoñan eh, esas gravámenes, as grandes eh, fortunas, tamén as grandes industrias, as eléctricas, etcétera, etcétera, a banca, que non repercuta despois no, no consumidor, no, no, na clase media e eh, eh, mesmo bueno, baixa. Bueno, é que hai mecanismos para evitar que tú podas trasladar ¿no? ese tipo de imposicións a a factura das persoas. De feito, nos o que defendemos é que hai que facer unha regulación da electricidade como que é un ben público. Hai que camiñar para que as empresas públicas, vol... as empresas eléctricas, perdón, volvan ao sector público. Francia ten o seu sector energético nacionalizado. Alemania xa está dicindo que vai a facer unha nacionalización das grandes eléctricas porque son estratégicas para o funcionamento da economía e son fundamentais na vida das persoas. O que non é normal é o que está pasando no Estado español, que Una, un número muy reducido de de empresas eléctricas que se están forrando nesta crise, que están especulando cun ben básico porque están gañando máis, non están gañando menos, están gañando máis, uh -huh. ou a banca incrementos de beneficio do 50% e que se nos diga que non pasa nada, o que vexamos ao Partido Popular claramente posicionándose en contra eh, de que haxa un imposto e, por tanto, dicindo claramente que eles están aquí para defender esas grandes fortunas, para defender a que máis ten e para defender un modelo que é insusto desde o punto de vista fiscal. E, que opina o BNG sobre esta política de eh, bonificación de prezos? Topar precios, eh, prezos, prezos cesta eh, básica nos supermercados, eh, mesmo, por exemplo, pues, darlle un bono para eh, libros en Vigo, por exemplo, sin mirar a renda da familia de 205 euros de forma, digamos, indiscriminada. Que opina o BNG sobre esta política de bonificar, de cheques, etc? Bueno, evidente que estamos nun momento extraordinario no que se deberían de tomar medidas extraordinarias. Unha primeira é topar os prezos da electricidade porque estamos eh, claramente vendo que esto está afogando a miles de familias e que pon en risco a propia economía productiva. Por lo tanto, nos pensamos que en este momento ten toda a lógica que se podan topar esos prezos da electricidade e que os galegos e galegas tamén temos dereito a reivindicar que a riqueza eléctrica se poña ao servizo do país e non destas grandes empresas. E, o, e por outra parte entendemos que é necesario acompañar a sociedade que está pasando moi mal. Nos este ano tivemos a volta ao cole máis cara da historia dos últimos 40 anos. E a resposta que dá o goberno galego é que é absolutamente pírrica. O señor Rueda fai un gran acto no que xunta a todo o goberno, no que vacía a xunta de Galiza para anunciar 25 euros máis para material escolar. Non só que defendemos é que nun momento como este hai que apostar polos servizos públicos, hai que apostar pola educación, por eso Propoñemos que ten que haber eh, unhas axudas extraordinarias neste momento, unha paquete de bolsas de 35 millóns de euros anticrise para as familias que menos recursos teñen. Creemos que os libros de texto deben ser gratuitos, xa o foron e foi o Partido Popular que eliminou esa medida e creemos que hai que contratar máis profesorado. Pero tamén nos preocupa moito o que está pasando coa sanidade pública deste país. Iseu, sí. Na, so, sobre o tema da sanidade pública, eh, por partes ademais... Eh listas de espera siguen aí, incluso listas de espera eh, en, en algo que antes non existía, que eran pues, enfermedades oncolóxicas, que iso é eh, terrible, pero, por outra parte, eh, vai a parte política desde de, o Parlamento de Galicia, o Grupo Socialista, pues, que era unha comisión de investigación sobre unha partida para precisamente a COVID, eh, que va a facer o BNG? Vai a apoyar esa comisión de investigación? Eu, si fazer? me permites, en primer sí. lugar, eh, sobre a sanidade. Uh -huh aquí temos unha situación moi grave. Decíalo na tua primeira intervención. Listas de espera para atender o teu médico ou médica de cabeceira, listas de agarda para enfermidades tan graves como é a oncoloxía. Estamos tendo un incremento da mortalidade moi importante. Isto quere decir que os recortes que se levan producido nos últimos anos e as decisións políticas que se tomaron en torno a COVID teñen unha repercusión sanitaria. Pero que este é un problema que viña de atrás, porque o Partido Popular puxo a Galiza a cola en investimento en atención primaria. Somos De 17 comunidades a 14 que menos inviste. Esto quere decir que en un país ademais disperso, no que necesitamos invertir máis en sanidade pública, o Partido Popular está retraendo recursos, e é lamentable que en vez de asumir as súas responsabilidades e realmente tomar decisións para defender a saúde dos galegos e das galegas, o que está facendo o Partido Popular é ir na dirección contraria. Ose eh, temos eh, un problema eh, moi grave porque faltan recursos, e que temos menos recursos en atención primaria que no ano 2009. Entón non o so que estamos estamos propoñendo é que ten que haber un cambio de política sanitaria, que hai que destinar como mínimo un 2,2% máis a atención primaria. Estamos propoñendo que se faga eso nos próximos orzamentos para igualarnos ao que se inviste na media do Estado. Son en torno a uns 260 millóns de euros máis. Creemos que hai que acabar coa precariedade porque vemos que o PP di que, que non hai médicos ou que lle impiden contratar médicos e, sin embargo, o ano pas este ano acabaron o mir de atención primaria 89 persoas, e só 30 quedaron en atención primaria. Hai un problema de precariedade que está expulsando os médicos e médicas que se forman, os que xa hai da atención primaria, e isto é unha responsabilidade directa do Partido Popular que claramente ten un deseño e que quere que haxa máis sanidade privada e menos sanidade pública, porque para eles os servizos públicos son un negocio e nos, desde logo, tamén vamos a exigir uh -huh. que haxa transparencia en como se xestionan todos os fondos eh, públicos, porque creemos que importante é importante saber a que se destinan e a que van os recursos que recibimos. Brevemente, porque quería abordar tres temas máis, aparte que non me dixo ainda se si vai apoiar esa comisión nos de investigación. Nos vamos a pedir sempre transparencia, por suposto. Eh, outra cuestión, eh, o tema de... Bueno, de esa frota pesqueira que por unha decisión de Bruselas non documentada científicamente, falábamos onte aquí co sector, pois pues, eh, pues, bota pues, casi ao conflicto con outras flotas a, pues, a moitos barcos de galegos. Por que? Por que sempre eh, o sector primario galego presudicado? Bueno, está claro que a Unión Europea eh leva moitos anos traballando para eliminar a pesca en Galiza. E isto fixose coa complicidade dos gobernos tanto do Partido Popular como do Partido Socialista. E esta decisión non aparece hoxe de un día para outro. Se lemos o regulamento que se publicou, sí. levan anos falando de que vai haber esta prohibición. De feito, na xuntanza que houve en Lisboa hai poucos meses, xa se puso sobre a mesa este problema. E non é o so que nos preguntamos, é que facían o goberno do Partido Popular en Galiza e o goberno do Partido Socialista en Madrid, porque ora vemos un pim-pam-pum que é absolutamente inútil para o sector, que non é máis que botar balóns fora das súas responsabilidades e que non nos vale absolutamente de nada. Está claro que nin o goberno galego nin o goberno central fixeron os deberes, pero Ainda aínda poden axudar o sector. E é importante que haxa unha fronte común para defender os intereses da pesca galega, que se reclame que ese regulamento se deixe sin efecto e que se fagan as cousas ben, porque evidentemente nos os primeiros creemos que hai que cuidar o medio ambiente, que hai que facer unha sustentabilidade, non? Eh, facer unha pesca sustentable. De feito, o sector galego ten feito esforzos moi importantes nese ámbito e teñen que seguir traballando nesa dirección, pero esta é unha decisión arbitraria que esconde outro tipo de intereses económicos, eh, teño clarísimo, e que desde logo nos demostra ate que punto temos unhas institucións europeas que non coñecen a nosa realidade, que gobernan pues, de desde despachos, non, a miles de quilómetros e que isto non é positivo para Galiza. Unha última pregunta xa que o tempo marcha, eh entramos nun período electoral fortísimo, eleccións locais, eleccións xerais, non sei se si adiantadas as eleccións autonómicas aquí en Galicia, pero a ausencia de Alberto Núñez Fijó cambia o escenario desa loita política por acadar digamos, os triunfos en todas estas eh, citas electorais non só so que pensamos é que hai neste país ganas de cambio. Eu Bateo moito Galiza, estou moito con sectores moi diferentes e o que comprobo é que hai algo que cada vez é máis evidente e é que se ve que a xunta de Galiza é incapaz de tomar decisións para axudar as persoas que peor están pasando e para ter un horizonte de futuro deste país. No? De feito, pensa que na maior crise de prestos dos últimos 40 anos a xunta estivo paralizada durante tres meses pola crisis interna do Partido Popular en Madrid e que leva pues, estes últimos 100 días con un novo presidente sin tomar ninguna decisión relevante para axudar os galegos e as galegas na peor crise en 40 anos, na peor crise de prezos de 40 anos. Nin axudas a pequena e mediana empresa, nin axudas aos sectores productivos, nin axudas ás familias que realmente están pasando mal, están instalados na propaganda e un país non se pode gobernar desde a propaganda. Desde o BNG creemos que en Galiza hai unha expectativa de cambio, que vamos a ver non? Pois que hai unha forza política que sigue medrando como é o BNG, que vai a seguir en ascenso nas eleccións municipais e que nas pasadas eleccións pois, se situou claramente como alternativo ao Partido Popular. E vamos a deixarnos a pel para que este país teña unha oportunidade, que teña un goberno coas mans libres para defender os intereses dos galegos e das galegas e vamos a estar no día a día sempre traballando con propostas e con alternativas, porque eh, o que nos doe é ver ver como un país tan rico como é Galiza está estragándose o futuro polas decisións que outros toman e pola incapacidade do goberno galego de defender os nosos intereses e nos vamos a estar aquí construindo esa alternativa que é de esperanza. Eh, xa para rematar, eh cree que a supresión do voto rogado, despois falaremos precisamente desa de supresión do voto rogado incrementará a participación destes de galegos do exterior. Nos cremos que hai que garantizar a participación dos galegos no exterior, pero que non se pode volver a un sistema que sabe, sabemos o que supuso aquí, que eran fraudes electorais, que era falta de transparencia e que, desde logo, eh, o que facía eh, pues era intoxicar, en certa maneira, o funcionamento democrático. Creemos que os emigrantes teñen que ter dereito a votar, pero teñen que facelo con garantías. O que non valen é o que pasaba aquí, que se sabía que se cambiaban sacas, que se votaba por xente eh, sin tan siquera eh, ter a mínima identidade identificación, yo creo que este un tema muy importante, muy grave y onde eh temos que dar un debate a fondo para que non se volvan repetir o que sabemos que pasou neste país como terrorregado. Ana montón, como sempre un placer, gracias. Un placer. Paso, bon día.